Hoxe, 7 de xaneiro do ano 2000, as lembranzas da vida do vieiro galego corre como sangre fervente polas veas dos bos e xenerosos. A 50 anos do seu pasamento, Castelao está hoxe máis vixente que nunca, porque el foi un punto de referencia vital pos vellos galeguistas, no eido social, no eido da cultura, no eido da arte, no eido da política, como tamén é hoxe un símbolo para os galegos. Del xurdía un carisma especial de bondade, de paixón, de humildade e dun esforzo tremendo ao traballo. Tal vez por eso foi arroupado polas xentes máis humildes, labregos, mariñeiros e sobre todo por nós os emigrantes, a quen eles chamaba meus irmáns, meus amigos. Un home que traballou toda a vida por Galicia, dende moi novo, ata preto da súa morte. Pedíronlle unha vez unha homenaxe a Santa María que fixera un pergameo, que dibuxara un pergameo, e el dixo: os meus ollos non me guían, as miñas mans non me axudan. Aquel lápiz bisturí, aquel home entrega total, aquel abogado dos emigrantes, morría no centro galego de Bos Aires. Pero dicir morrer é un pasamento, é un sentimento tamén. Alá na terra hoxe recordaránse con verbas axeitadas a vida e a obra de Castelao. E nos aquí, nas Américas, en estas terras a que tanto quixo, vámolo a sentir co corazón na man, porque para nós Castelao non morreu nin morrerá xamais. Daniel Alfonso Rodríguez Castelao nace no fogar rianxeiro de Mariano e Joaquina o 30 de xaneiro de 1886. Ao pouco de nacer, o seu pai emigra, como a maioría dos galegos daquela época, á Argentina e radícase nun afastado e inhóspito territorio da Pampa bonaerense. No transcorrer de 1895, a familia reúnese naquelas bravías terras e nacen as súas irmás Teresa e Joaquina. 5 anos despois, e consolidada a situación económica da familia, o seu pai decide o retorno definitivo á terra. Primeiro o bacharelato e despois a carreira de medicina cursada na Universidade de Santiago conviven coas súas paixóns artísticas, culturais, sociais e políticas. Sensibilidades que o motivan moito máis que a carreira universitaria, que só cursou para satisfacer a ilusión do seu pai. En 1909 licénciase, e sen exercer prácticamente a nova profesión, comeza o fulgurante e multifacético desenvolvemento artístico, social e político de Daniel Castelao. En 1912 casa con Virxinia Pereira e un ano despois nace o seu único fillo, Alfonso Xesús. Ao pouco, Castelao ten o primeiro acceso de cegueira. Este feito, que non será circunstancial, e anos máis tarde a morte do seu fillo con só 15 anos, deixarán para sempre unha forte pegada na súa vida. Aquí te da a historia dun home sen igual. Quero iniciar esta tarefa cunha profesión de fe. Eu renego da historia de Galiza porque o pasado só nos deixou desilusións de vida e nin tan siquera sabemos cal foi o seu mellor propósito. Renego do pasado porque o feito diferencial de Galiza xa supera na conciencia a vontade política dos galegos doxe, a todos os feitos registrados na súa historia. Galiza é unha nacionalidade, e por isto propóñome demostrar que Galiza é unha unidade nacional perfecta, que ten dereito a dispor dos seus destinos. Meu irmán era moi bo, moi bo, moi bo, moi bo, boísimo. Para min era a condición mellor que tiña. Tiña moitas, pero para min esa era de todas elas. Este fixera médico. Por complacer ao pai. Pero que deixar a medicina por amor á humanidade, como ten dito meu irmán, que non hai nadie malo, malo, malo que non teña algo bo, nin algo tan bo, tan bo, tan bo que non teña algo malo. E de cando fomos a Argentina non podo contar nada, porque eu nacín alá, e cando viñamos para aquí, era unha meniña pequeniña, pequeniña, estaba no colo de miña nai, parece unha muñequiña pequena, non? Así que daquilo non me acordo nada, nada. Cando chegamos a Bos Aires, o primeiro que intentei foi buscar as entidades que tiñan un concepto político do noso país. E ali atopei a Pondal. Como eu levaba un bagaxe xa de galeguidade, vinculeime a ese grupo que foi o máis selecto e o máis puro que deu non solamente a diáspora, sino en todo Galicia. Cando se cometía algunha cousa que non agradaba na colectividade en contra dos galegos, todas as voces dos galegos máis ou menos activos era "que dirá a fouce". E todos estaban esperando de que aparecera a fouce para ver que dicía. A miña formación nacionalista, coido eu que naceu co mestre de aquí da escola, entonces debeu ser os 7 ou 8 anos. O mestre era un tal Xosé Taibo, parente de Victoriano Taibo, un famoso galeguista. Como mestre non podía expor as súas ideas na escola e facer campaña nacionalista, pero arranxábase para nos ir levando de cara ao nacionalismo sin comprometerse. Chegou ás miñas mans a revista A Fouce de Bos Aires, non sei que me trouxo, e impresionoume o que viña ali escrito, e entonces eu abrín os ollos aí de cara ao nacionalismo. Definitivamente, coa lectura da Fouce, eu fíxeme nacionalista. As ideas universais de liberdade, igualdade e fraternidade irrompen coma un lóstrego nas conciencias das amplas masas de traballadores que sacoden os cimentos do vello réxime, para instaurar, o 14 de abril de 1931, a Segunda República Española. Meses despois, en decembro de 1931, nace o Partido Galeguista, a primeira expresión de autoorganización política de Galicia. Fixemos entonces un grupo que era un grupo escolar ao servizo da República e eu proclamei a República 4 horas antes que en Madrid, no ano 31, o 14 de abril. Isto veu a policía por aí, mandou quitar a bandeira, estábamos aconchavados co conserje, que era un home de madrileño, Diego Tates, un vello republicano, que me deu a miña bandeira. Volvemos a colocala hasta que por fin xa non a puderon quitar, porque veu a noticia de que se proclamara en Madrid. Aquela época constituía unha gran esperanza, non? Unha república constituía unha gran esperanza, porque verdadeiramente se salía desa España catastrófica do 98 e a república supoñía algo regenerativo, algo, unha ilusión que, con todas as institucións que se habían creado en Galicia mismo, o Seminario de Estudios Galegos. Eu tiña 8 anos cando foi implantada a República e vivina e lémbroa como se estuviera vivindo hoxe, exactamente igual. Entón, todos os acontecimentos que ocurriron en todos esos anos, que foron anos realmente de moita conflitos e sobre todo de moita esperanza, de moitos impulsos de que a xente reviviu. O Bienio Negro é unha das páxinas máis escuras da Segunda República. E, dende logo, é unha das máis graves tamén. para o galeguismo ou polo menos para o Partido Galeguista. As figuras que entón toman o poder dentro do Estado español entenden que os galeguistas son realmente unha xente que se está molestando, están pretendendo facer un estatuto, están pretendendo un tipo de autonomía que non era autonomía constitucional precisamente, e ten, en efecto, dúas figuras donde se centralizan, e curiosamente en Pontevedra, os intereses dese grupo que molesta tanto o poder central. A República non penetrou no ambiente social, non fixo. Había unha posición decimonónica de anticlericalismo cando se debía de ir ás reformas sociais e económicas fundamentais no país. É dicir, a parcelación en Andalucía dos grandes latifundios e a concentración parcelaria en Galicia dos minifundios. De maneira, toda esta política non se chegou a realizar. En cambio, no orden da cultura e no orden do ensino, producíronse notorios avances. Foi unha época extraordinaria e prometedora a que a República ofreceu. A pesar de los pocos años que existía esa república, un momento de capacidad cultural tremenda con la república, y entonces vienen los bestias de los militares y los curas a fastidiarlo todo. Y eso ha sido horrible. Y eso lo echaron al diablo esta gentuza que todavía está en el poder. Galicia segue maltratada polo centralismo, agora republicano, e a falta dunha visión federal, democrática e redistributiva perpetúan os problemas que promoveron o cambio do anterior réxime en España. O Partido Galeguista, atento aos desexos de cambio do pobo galego, maioritariamente labrego e mariñeiro, loita en todos os currunchos do país e na diáspora por converter a Galicia nunha célula de universalidade, de antiimperialismo, de federalismo internacional e pacifismo, como di o propio preámbulo do Estatuto de Constitución do Partido Galeguista. O Partido Galeguista tiña o seu orixen nas Irmandades da Fala. Pertenecíamos casi todos ás Irmandades da Fala. Na Irmandade da Fala había que entrar amparado por un presentador. É dicir, por exemplo, pois eu para ser das Irmandades da Fala presentoume Martínez López. Unha cousa interesante que había que decir en relación con o galeguismo e isto é que o galeguismo ten dúas corrientes de orixen, que unha procede do campo, digamos, da tradición, outro procede do campo do republicanismo federal, casi do anarquismo un pouco federal, pero o galeguismo que fixo destas xentes foi que se deslastraran, abandonaran digamos, a retórica ideolóxica deses orígenes, desas procedencias, para transmutala no que era o contacto co país. Íbase a dinamización da sociedade rural a través das súas entidades normales, que eran as entidades agrícolas, as entidades, as cooperativas e os sindicatos. O Partido Galeguista tiña unhas cousas prioritarias. O mundo agrario e o mundo mariñeiro era máis do 80% da poboación galega. Daniel Castelao e Alexandre Bóveda acaparan o respecto, o recoñecemento e a responsabilidade de converter o Partido Galeguista na grande ferramenta política ao servicio de Galicia, na súa loita contra o caciquismo e a dependencia. A Castelao xo considerábamos como un santón naquel tempo, e a Bóveda como unha maquiniña de facer prosélitos, unha maquiniña maravillosa que se levaba con toda a xente de esquerdas, igual co Benino de Maceda, que era comunista, que con calquer outro el o que quería era nacionalismo, e o que, bueno, naquel tempo falábase de galeguismo, el o que quería era galeguismo, e dígoche, era unha maquiniña de facer proselitismo, para eso pintábase solo, non? Os discursos de Bóveda eran apaixoados, e a xente entendía moi ben. E o que oía a bóveda unha vez quería volver a oír, saía convencido. Bóveda era o home que impulsaba a actividade do Partido Galeguista, o home que impulsaba o plebiscito do estatuto que se remataba de aprobar, home que verdadeiramente era capaz de traballar e ser entendido pola xente, era un home que viña do pobo, traballaba para o pobo, era honesto, era un traballador puro, era un home duro cando non se cumplían as instruccións que emanaban das tomas de decisións do propio partido. Aí no instituto estaba Castelao, profesor de dibuixo, Osorio Tafal, don vivió o señor Tafal, profesor de ciencias naturales. Y era un tipo, bueno, nos estábamos por las izquierdas en ese momento con la República, porque viñamos de toda esa época de curas, de familias de curas y leña de curas, e iso é unha libertade que tiñamos nós, unha libertad grande. Había don Secundino Vilanova, que era un nazi tremendo. Na clase de matemáticas de don Secundino Vilanova nombraba a Alemania 40 veces, aquí Alemania, Alemania, Alemania nazi daquela época. Había o profesor Miguez, que era falangista, Botella, que tamén eran de falange. Así que os nosos eran Castelao e Osorio Tafal. E había don José Figueira Valverde, que ese era un hombre neutral, así, de centro, digamos. Pero guiamos por Castelao porque no Faro de Vigo todos os días aparecía en primeira páxina Cousa da vida por Castelao. E os rapaces era o primeiro que víamos, Cousa da vida por Castelao. Estábamos esos, agora tiñamos por Castelao. Prohibíanos sempre falar galego, Castelao impulsaba o falar gallego. Entonces estábamos moi de acuerdo con él. Además era o guieiro que lle chamábamos a Castelao. A última vez que o vimos recordo que deran un mitin en Villagarcía e mamá, que nunca nos deixaba salir da casa, que tiña moito medo, dixenos: "Ide, ide, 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 para que dar un abrazo a vos irmán". Parecía que xa era presentía que era a última vez que o víamos, non? O pobo galego albisca no triunfo das candidaturas de esquerda a materialización dos seus anhelos, secularmente postergados. O 28 de febreiro de 1936 triunfa a Fronte Popular e Castelao adquire novamente a súa acta de deputado. Galicia ferve de paixón pola liberdade, pero as expectativas de transformación social e económicas chocan contra un sistema constitucional desigual, que non contempla a realidade histórica de Galicia e das súas xentes, como queda reflectido na constante postergación do referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. Noite do 27 e 28 formaron uns equipos con rapaces destes para facer unhas pintadas no chan, eh? Non nas pedras sagradas, no chan. E entón, o meu equipo iba Isaac Díaz Pardo e iba outro grupiño, eran o único galeguista, era eu. E levábamos unhas consignas por escrito á máquina, poñendo autonomía, sí, estatuto, sí, votade a autonomía. Nós éramos das Xuventudes Unificadas, comunistas e socialistas, e tiñamos, bueno, creíamos que íbamos a cambiar o mundo, claro, como esa época se sabe que creo que todo pode facer e tal, e que íbamos a barrer con todo, non? Ali, o Isaac fixo xa unha obra de arte, pintou ali un círculo, unha estrela de cinco puntas ca bandeira galega, e por Galicia votade sí ao estatuto. Os comunistas traballamos moito máis que os mesmos galeguistas polo estatuto, eh? Os comunistas e os socialistas en aquel momento, porque había unha unificación, Xuventudes Comunistas Unificadas, non? Que traballamos máis que os mesmos galeguistas, pintando a calles, pintando a calles, facendo propaganda. Celebrouse o referéndum e masivamente foi aprobado, a pesar de que se lle puxeran os tabreiros moi altos, pois o Partido Galeguista acadou o que se lle pedía. Pero houbo, en cambio, unha dilación inconcebible que foi o terceiro proceso, que era o da aprobación polas Cortes. O plebiscito estatuista celebrouse o día 28 de xuño de 1936. E foi a obra dos partidos de esquerda triunfantes nas eleccións de febreiro. Moito antes de constituirse a Fronte Popular en España, xa existía de feito unha alianza dos partidos antifascistas de Galiza, recoñecéndose como base de unión o dereito do noso país a dispor libremente dos seus destinos. A sublevación do 36, o 18 de xullo, foi para nós inexplicable, foi algo que eu, xa dixen, para min, parecíame durante meses que estaba vivindo un pesadelo, que aquelo non era verdad. Foi unha familia moi castigada na Coruña. Había un momento que non tiñamos homes na casa, ou estaban na cancela, estaban na cárcel, ou escapados, como meu pai, porque o de meu pai foi espantoso. Cando empezou a guerra, pois xa se marcou para min. definitivamente, porque vivimos 6 meses aló. Eses 6 meses pasaron cousas tremendas de mortes a diario, de cousas de os amigos que tiñan que escapar, e senón que quedaban ali tirados nas cunetas. Empezaron os paseos, empezaron as ameazas, co que se pasase liquidaban a familia, empezaron o horror imposto, unha consigna nazi. Tiñan pensado facer un asesinato de esquerdistas en cada comarca, un ou dous, o primeiro día, para sementar o terror e que a xente non se movese. Era como unha táctica. Cando empezamos as clases no ano 36, en outubro, despois de pasar o Bravo, que foi cando foi o levantamento militar, e cando vimos aos nosos compañeiros a mitad de iles de luto, que mataran a Bóveda, que mataran a fulano, mataron. Bueno, empezamos a traballar a cabeza. Tiñamos nese momento 13 anos, era no ano 36. E os rapaces en un grupo, 4 ou 5, ocorriusenos facer aí a mao, en cuadernos, un programa contra o ejército que se había levantado, derrocado un gobierno constitucional, reivindicando a Castelao e a Osorio Tafal, e iso causou unha sensación de carallo en Pontevedra. Non foi, desgraciadamente, Bóveda o único a quen lle pasou. Moi pouco tempo despois, 2 meses nada máis, hai o xuicio dos 10 de Pontevedra, que son pasados polas armas do mismo xeito. Hubo outros que quedaron nas cunetas, outros que foron fusilados en outros lados. Despois de salir daquela Galicia que había truncado Franco, que había con dun solo ramalazo, morra inteligencia, había cortado toda la literatura gallega e toda esperanza de vivir, pois chegar aquí e encontrar todo ese pobo que acariciaba un desa maneira, era cousa moi emocionante. Ainda hoxe, cada vez que me acordo, porque eu sei parte deso, e choro porque é a vida moi, moi forte. 1936, 37, 38. A resistencia á barbarie fascista continúa no interior de Galicia. Fora, noutras frontes de combate, os galegos empuñan as armas para recuperar a democracia e as liberdades republicanas. Pues yo, como todos mis amigos y toda la gente que yo conocía, estuvimos a ver dónde nos daban armas y poco a poco nos fueron dando armas y desde ese día nos pusimos todos a hacer todo lo posible para que eso no continuase. No lo pudimos hacer. ¿Por qué? Porque ellos tenían un ejército que, claro, que era mucho mejor para matar a gente que lo que nosotros hacíamos, que no sabíamos nada de cosas militares. Lo mejor que yo he hecho espiritualmente es haber tomado un arma y luchar con esa arma, con todos mis compañeros, contra la monstruosidad que nos traían encima los militares y los curas. Fui para el frente, del frente ya yo había dicho a mi padre que yo no podía luchar, si yo fui republicano siempre, como yo voy a luchar contra la república, ¿no? Por la que me votaron mis padres, mis familiares, mi pueblo, que el que yo conocía, todo lo que era gente. Y yo era opuesto a ese régimen. Yo era republicano y seguía siéndolo y defendí la república. Me pasé a la zona republicana. E salín precisamente mobilizado no batallón Félix Barzana da UGT, pero era un dos batallóns de sindicatos que mobilizaba, que organizaba o Quinto Regimento. O Quinto Regimento era unha organización, en realidade, controlado polo Partido Comunista con Con catro jefes importantes, que era un italiano que se chamaba o comandante Carlos Contreras, decía, que era o que levaba máis directamente a cousa, e os outros grandes jefes eran Modesto, Lister e o Campesino. Lister me levou para o Estado Maior, me nombrou jefe de organización da 11 División, cando o exército xa se organizaba con a regla plantillas militares, non? Non era o bloque que defendía Madrid, que eran voluntarios, senón que o exército, formado por Largo Caballero, exército en campaña, pois foise formalizando. Eu ocupei a primeira sección da 11 División. Félix Martín Iglesias, un ferrolano simpático, empleado do Ministerio de Marina, era de información. Este é o fillo de general Pita Caridad, Francisco Caridad Mateos, que o pai o fusilaron na Coruña. Pois, servicios, quere decir que o Estado Maior, incluído o comisario, era galego, que era Santiago Álvarez. Porque foi un presidente ou secretario xeral do que se chamou Solidariedade Galega Antifeixista. Entón, a miña relación con Castelao ali foi continua e preocupábanos as tropas galegas do Quinto Reximento, o Lister, toda esta xente que andaba metida na guerra, que eran galegos, e que estábamos en contacto con eles. Entonces, pois a iso nos dedicábamos, a facer campaña e a conseguir cousas para os soldados nosos. Carecían de todo, hasta guantes de lá lle conseguíamos, e calcetíns, e roupa interior, e íbamos ver ao frente, andábamos nesa cousa sempre. 1936, 37, 38, 39. Resistencia, loita, solidariedade. A Guerra Civil Española é a guerra dos povos do mundo enteiro contra o fascismo internacional. A indiferencia dos gobernos democráticos perante a causa do pobo español abre as portas á Segunda Guerra Mundial. Castelao recorreu casi toda a Unión, os Estados Unidos, pero desde Cuba chamárono, fixo un paréntesis de entre o 11 de novembro do 38 e 25 de febreiro do 39, nese tempo foi a Cuba. Pensaba estar 2 semanas ou así, estivo todo ese tempo. Ao chegar ele aquí, non o vimos, nin pudo, porque foise para lá, para Santiago de Cuba, estuvo viaxando largo tempo por todo o Oriente, chegou hasta Guantánamo, a todas as provincias unha por unha. E case como os 10 días ou algo así, non recordo ben, e chegou a Habana. Cando chegou a Habana, púsose un gran acto de máis de 30.000 persoas que era na Polar. Chegamos cedo ao lugar, pero xa estaba aberto o teatro Iriondo, que aínda existe. E meus pais sentámonos nas primeiras filas, non? Porque fomos así os primeiros en chegar. Abriron o telón e entraron Luis Soto e detrás de Luis, así naquele escenario, había un señor que puxera unha cousa que era un caballete, claro, pero para min era unha cousa. E el tiña lápices na man esquerda e iba collendo e digo, eu non vía nin a cara del nin o que estaba facendo. Sabía que estaba aí con lápices, unhos lápices amarillos, non? Pero non sabía nada máis. E entón, cando xa se pide axuda, non? Pois como estábamos así nas primeiras filas, papá deume unha moneda de 25 centavos e díxome: "Entrégalle ao señor". Eu fun alá arriba e entón, ao estar arriba, xa vin a cara do home e vin que estaba dibuixando, o sea que era un dibuixo que había ali, non? Presencia de Castelao en Cuba foi moi importante, porque era moi importante a solidaridade coa república que había en Cuba. Non só dos galegos, non só dos españois, sino dos cubanos. Todos los días que estuvo en Cuba tuvo algún acto, una entrevista, y es posible que si ustedes vieran la prensa de esos días, se darían cuenta de hasta qué punto fue trascendente su estancia en Cuba. Yo recuerdo que se publicaron artículos sobre él y también caricaturas de él. Tuve la oportunidad de hablar con él en varias ocasiones, pero fue de cosas de momento. Pero me recuerdo que estaba muy satisfecho de todo el calor que encontró en Cuba. Hai que decir que, si temos en conta a poboación de Cuba, as brigadas internacionais tiñan fundamentalmente cubanas. Aí había, como é sabido, mexicanos, franceses, soviéticos, checos, de moitísimos países. En relación coa súa poboación, as brigadas internacionales, o maior número de xente que tiña aí, de efectivos, eran cubanos. Unha vez foron un grupo de diputados españoles á Unión Soviética, cando él era diputado, estaba en Madrid, e foi un grupo de diputados á Unión Soviética, pero foi un grupo de diputados europeos. Recibiunos o presidente Kalinin. Decíame que era xente moi boa, moi sentimental, que nos mítins, por exemplo, nos mítins que facían pola República aí, choraban a lágrima viva, non? Daban chamán con unha cousa de que daban chamán con unha gran calidez. A solidaridade argentina foi moi grande. Hasta os fillos de italianos estaban con nós. O povo argentino deu todo o que podía e emocionouse con nosos triunfos e entristeceuse tamén coa derrota. Os mundos oficiais da Argentina, de toda a América Latina, exceptuando México, favorecían a Franco. 1939. Loita, sangue, heroísmo. 1939. Morte e derrota. 1939. A loita continúa. Madrid non caeu hasta a última hora. Polo tanto, claro está que a angustia natural e con esa... Pero sempre con certo optimismo que dominou sempre na miña vida, que sempre se pasaría os peores momentos, que chegaría, ainda que tardou 50 anos, chegaría a libertade algún día. Entón, afrontamos todo aquelo que ao mellor co espírito sin, e con certa sorte tamén, porque o natural é que se me hubieran collido en outro momento, moitas veces dependía do momento en que un era collido, por exemplo, prisionero durante a guerra, non era o mismo que terminar a guerra en que había 1 millón de homes. Un momento dado estuvemos 1 millón de homes detidos. Fun o último afiliado ao PSOE durante a guerra. Precisamente dicíalle porque a perdíamos. Porque cando todo o mundo estaba desbandada, eu quixen afiliarme. Entonces, recordo que o secretario general do PSOE naquel momento en Madrid, que era Enrique de Francisco, enterouse por aguado que eso e quiso firmar a miña ficha de ingreso. Nosotros, ao chegar a México, levábamos a seguridade que a guerra mundial estaba encima e que era un compás de espera para incorporarse ao combate, porque, como Lister interpretou, a Guerra de España foi a primeira batalla perdida da Guerra Mundial. E chegamos ali entre 28 e 33 mil que chegamos. nos primeiros instantes a México, todos en edad de militar no ejército, todos estábamos convencidos que a Guerra Mundial estaba encima e que viñamos e os nosos jefes militares se iban a xuntar con nosotros outra vez para vir sobre España. 1939. Morte, derrota, exilio. 1939. Cárcere, resistencia, reorganización. 1939. Estala a Segunda Guerra Mundial. En la cárcel al poco tiempo pues me proponen para ser militante del Partido Comunista y yo acepté. Para mí es un alto honor. Yo estudiaba, yo trabajaba, yo estuve incluso de ayudante en la cocina, ayudaba a la gente como podía porque la cosa de la comida estaba mal. Y bueno, salí a la calle, pues fue cuando después me puse a trabajar, que ya lo conté, me pusieron a traballar de viaxante, foime ben, e foi aí que comecei a facer contactos co partido, incluso a Madrid. Foi aí que fixen contacto con Galloso, José, Pepe Galloso. Despois conocín tamén a Julián, que foi o que mandou o exército guerrillero cando se formou. O primeiro destacamento que fixemos, que montamos aí en Galicia, foi na provincia da Coruña, foi o destacamento chamado Lister, destacamento Lister. Despois creamos a cuarta agrupación, Guerrilla de Galicia. El objetivo de los grupos guerrilleros no eran grupúsculos, como se decía, era toda unha organización guerrillera en Galicia. Primero la cuarta agrupación comezou por aí e despois el movimiento guerrillero en Galicia. Era serio, pero moi serio. Non era tan fácil así de decir que os exiliados galegos fosen a Argentina, porque os únicos da península que tiñan as facilidades plenas eran os vascos, porque precisamente nese intre o presidente da República Argentina era de orixen vasco, e entón el abreu a porta total para os vascos, pero non para os demais. Cando se marcha un, aprendes a vivir, aprendes a valorar, apréndese a memorizar e apréndese tamén, claro, a ter un impulso de resistencia nos países que se viven e de sobrevivir para voltar, porque iso é sempre, sempre unha cousa que está presente en todos, voltar. Voltar. O desgarro sufrido pola derrota na Guerra Civil continúa no exilio. Milleiros de galegos e galegas espállanse por cidades de Francia, Estados Unidos, México, Cuba, Uruguai e Argentina, agardando a victoria das forzas aliadas na Segunda Guerra Mundial para emprender o retorno definitivo á terra. Castelao e outros destacados galeguistas radícanse en Buenos Aires para promover dende alí e co apoio de máis de medio millón de galegos a recuperación democrática de Galicia e de España. Buenos Aires é o castro de resistencia política e cultural onde se maxina unha nova Galicia. A chegada de Castelao a Argentina foi para nós un acontecimento fantástico. Non pensábamos que pudera chegar, porque el creo que se foi a Nueva York, a Estados Unidos. E para chegar a Argentina hubo que facer moitos trámites e a través de un político argentino chamado Aparicio, pudo chegar a Argentina. Para nós foi tocar casi o céu coa man. Buenos Aires era, sin lugar a dudas, lo que Castelao llamó la quinta provincia gallega o la Galicia ideal. Se vivía pensando en los serios problemas y las serias rémoras que había dejado la tristísima guerra civil que tantos muertos ilustres se llevó y que tanto desastre causó en la mentalidad de la juventud española y gallega de aquellos tiempos. Nosotros actuábamos, por supuesto, como no podía ser de otra manera, enfrentando en todo lo que nos era posible a la dictadura del general Franco. Ahora, a la distancia, parecerá muy fácil hablar de eso, pero en aquel momento había que ver, había que vivir con qué entusiasmo, con qué inteligencia, con qué capacidad, con qué dedicación y con qué esfuerzo la colectividad gallega de Buenos Aires se sentía con personalidad propia y contribuía de las 20.000 maneras que era posible para ayudar a aquellos que, por un lado, habían tenido que salir a Francia, por otro lado llegaban cada mes o cada 15 días a Buenos Aires y finalmente porque allá en Galicia se pasaban las necesidades propias de la posguerra y aquí había siempre alguien que estaba preparado para juntar algo, para mandar algo a Galicia. Esa era la colectividad. Y ahí llega, en el año 40, Castelao y se produce ese hecho tan circunstancial y tan importante que la colectividad, sin darse cuenta y en forma paulatina, empieza a rodearlo y empieza a tomar contacto con él. Castelao producía la impresión de un hombre que no solamente era un líder de tipo político, de un partido político, sino un hombre que encarnaba globalmente todas las aspiraciones nacionales de un pueblo como Galicia. Y así lo vieron aquellos hombres, sobre todo tanto Gurruchaga como Pablo Archanco, que militaban en dos partidos nacionalistas vascos distintos, hombre del Partido Nacionalista Vasco el primero, de Acción Nacionalista Vasca el segundo, pero que eran coincidentes en este aspecto. Es decir, de alguna manera, y eso es una confesión que me hizo a mí Ildefonso Gurruchaga, con el cual yo tuve largas pláticas, que ha sido un gran maestro en mi acercamiento a los temas vascos, Castelao viene a ser para Galicia algo así como lo que fue para el pueblo vasco Sabino de Arana Goiri. Es decir, no solamente un hombre que crea o que actúa dentro de un partido político, sino que se preocupa de todo lo que hace a las facetas de la resurrección nacional de un pueblo, de su cultura, de su folclore, de su literatura, de su poesía. Es decir, un sembrador de conciencia nacional. Cando foron a estrea da obra no Solís de Montevideo, Castelao non sabía como facer, porque el non podía viaxar. Entón non sabía como facer para falar coa xente, non? Co público e demais. Entón, meu pai dixo: "Castelao, e se grava un fono postal a Montevideo?" Entón, no Solís, no telón de boca, denantes de abrir o telón, había unha máscara. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente, pero creo que os oigo y que vosotros oís el latido de mi ansiedad. Ya sé que las creaciones del espíritu no se adaptan a las fronteras de la nación y que las obras de arte vuelan como los pájaros por encima de las fronteras. El arte no cabe dentro de los linderos políticos y, por lo tanto, mi obra pudiera ser universal, pero a condición de que sea una verdadera obra de arte, que eso no lo podemos decir nosotros, sino los que vengan después y acaten nuestro veredicto. No hay obra de arte capaz de resistir. resistir el juicio del tiempo que no lleve el cuño de una nacionalidad, y por extenso que sea su imperio, jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado. Así esta obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico, pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega, y fue imaginada para regalía del pueblo gallego, que si no alcanzó su destino verdadero, se presentó por primera vez ante una colectividad de muchos miles de gallegos y se entrega por segunda vez a la emoción de los gallegos de Montevideo y de nuestros hermanos uruguayos, por el público que asiste a presenciarla y por la crítica de este país admirable que siempre ha tenido un lugar en mi corazón cuando vivía en Galicia y hoy más próximo a él ocupa todos mis sentimientos de fraternidad. Muchas gracias. Lémbrome de cando se estrenou en Bos Aires a obra de Os vellos non deben namorarse. A crítica foi fabulosa, non? Lémbrome dun periódico que decía nos títulos: "Os vellos non deben namorarse non é unha obra de teatro, é unha lección de teatro". 1941. Nace Galeusca, e múltiples iniciativas das forzas republicanas españolas teñen en Castelao un incansable impulsor e un consecuente loitador antifascista. El espíritu de Galeusca en la época, digamos, posterior a la guerra, es un poco la sucesión de aquella Galeusca primigenia que entre el año 1922 y 1923, y que de alguna manera representaba que las aspiraciones nacionales, tanto de Galicia, de Euskadi o de Cataluña, eran la base y el fundamento para el futuro de las relaciones y de la restauración de la democracia en el Estado español. Es decir, que había que partir de una base. Restaurada la democracia en el Estado español, superado el régimen que allí imperaba, no se podía volver a foja cero. Había que partir de la base de que había una voluntad más o menos mayoritaria en unos, etcétera, en otros, de las aspiraciones nacionales de Galicia, de Cataluña y de Euskadi. Se quería un gobierno en el exilio, se lo manifestaban a Castelao, toda la gente que hablaba con él, pero estaba él en conversaciones con vascos y catalanes, y en fin, tratando de que esto tuviera su lugar. Y en la comida famosa que se le hizo en el Príncipe George, cuando publicó Sempre en Galiza, pues ahí la gente, eran 2000 personas en pie, diciendo Castelao presidente, gobierno en el exilio. Fíjate que eso yo lo recuerdo y se me eriza la piel, porque era algo impresionante ver a Castelao erguido con esa majestuosidad, hablando hacia la gente, y la gente a la vez respondiendo. Un poder de convocatoria que, mira, yo no sé, yo no lo he visto en otra persona, porque era la convocatoria de un apóstol y de un luchador. Se le pidió que formara ese Consello de Galicia, que finalmente se formó, no acá, yo no sé si la fecha fue el 43, en Montevideo, ayudado por Casa de Galicia y con Hermandad Galega de Montevideo, y se formó allá con Castelao, Suárez Picayo, Elpidio Villaverde y Alonso Ríos. Aquí había moi boa acollida, porque en aquel entonces había un goberno moi defensor da República Española, que eran os vallistas. Estaba Valle Berres, en aquel entonces. Viñeron de Bos Aires moita xente, porque estaba Perón mandando e non prohibía todas estas cousas que, sobre todo, a República Española non se podía facer. 1945. Remata a Segunda Guerra Mundial. Franco cae. Sí, non, sí, non. A emigración e o exilio soñan cunha Galicia e unha España liberada e democrática tras a rendición do eixo fascista. As forzas políticas republicanas prepáranse para restablecer a orde constitucional e democrática, interrompida polo golpe de Estado fascista de 1936. Daniel Castelao é designado ministro sen carteira no goberno Giral. 1945, 46, 47. As democracias occidentais traizoan unha vez máis aos demócratas españois. Sempre tiñamos esperanza que ao terminar a guerra europea quitasen a Franco tamén. Entonces todos facían pensando en eso, na nosa volta a Galicia, na nosa volta e noso facer de novo todo o que se pensaba antes de que viñera a guerra. Facíase todo, sempre que había algún acto republicano, ali facían un acto republicano. Todo o que fora de izquierdas estaban metidos en todo e facíase todo. Ás veces tiñan que ter cuidado porque as autoridades argentinas perseguíanos tamén, porque estaban facendo, claro, unha loita que era de izquierdas, non? E o goberno argentino era naquel momento parece que era unha ditadura. Tiñamos unha esperanza que, reunidos catro grandes en Rusia nos últimos instantes da Guerra Mundial, os jefes de Estado das catro grandes potencias manifestaron que non quedaría un reduto de fascismo, falangismo no mundo. E, sin embargo, o deixaron vivo en España. Comezou a actividade en relación cos outros partidos. Piñeiro foi representando a resistencia interior a París. Ali levaba o encargo de todas as forzas políticas do interior para designar a Castelao en representación dos galegos como ministro da República, e cando regresou, sin poñerse en contacto con Castelao máis que por escrito, foi detido e encarcerado. A principios del 46 en París, Giral forma ese gobierno en el que está el Partido Socialista, el Partido Comunista, Izquierda Republicana, Unión Republicana, la CNT, la UGT y también representantes de Cataluña, Euskadi y Galicia. Y Castelao en ese gobierno viene de Buenos Aires a ocupar su plaza en él. En ese gobierno es el representante de Galicia. Como creo, si no recuerdo mal, que lo era Santaló de Cataluña, y Irujo de Euskadi, y es ahí en donde yo represento al Partido Comunista de España, donde hago conocimiento personal por primera vez en la vida con este hombre. El deterioro de Galicia fue evidentemente en la ida de Castelao a Francia por el gobierno de Giral, donde no pudo ser sostenido el gobierno de Giral, y Castelao dijo una frase muy, muy significativa cuando terminaron las sesiones: os ministros fomos salindo da Cámara Mortuoria. Yo recuerdo bien una anécdota cuando Castelao viaja a París para integrar el gobierno de Giral en París. Ahí nos encontramos un día de vuelta, que Castelao vino muy amargado de esa experiencia, y Castelao nos decía: no debemos dejar de ser republicanos aunque ellos no nos quieran tanto. Foron a comer a miña casa en México Castelao, Suárez Picallo, tamén o Afranio, o señor Afranio. Faltanse ese día de falar de esto, de que o goberno da República nin os republicanos nunca nos entenderían a nós. Que nunca nos aceptarían de cheo. Por varias frases, comentarios que lle oín a Castelao, botaban chispas contra o goberno da República, porque parece que non estaban moi de acordo coa cousa galeguista. E entonces eles estimaban que aquí en Galicia tiñamos que seguir un pouco a disciplina non do Partido Galeguista, porque en Castelao non fixo o Partido. O Partido Galeguista fixémoslo nós aquí, con Gómez Román, con Peinador, con Álvaro Xil, con xentes que procedían incluso do antigo Consello do Partido Galeguista. E entonces nós estimábamos que eles ali, a súa estrategia estaba moi ben de acordo con aquel. E dicíamos: "Vos debedes de facer iso". Pero ahora, chegado un momento en que todas as cancillerías reconoceron a Franco, en donde naturalmente o futuro vai ser distinto. Virá a república, virá a monarquía, virá o socialismo, virá o que queira. O que non virá é o ano 36. En Galicia había guerrillas, en que en Galicia se luchaba, los guerrilleros gallegos algunas veces ocupaban pueblos, hablaban allí, morían, y todo eso Castelao lo sentía de una manera tremenda. O Partido Galeguista seguiu funcionando hasta que os acontecimentos exteriores comenzaron a desanimar a xente. É dicir, a actitude de Inglaterra e dos Estados Unidos e tal, etc., empezou a enfriar a xente, estaban correndo riscos, sin posibilidades de facer nada, e pouco a pouco foi esmorecendo sin que ninguén disolvese o partido, ni moito máis. Cuando el gobierno se disolvió, Castelao sufrió una gran desilusión. Yo creo que aquello fue un golpe para él. Sufrió una gran desilusión porque él esperaba que de aquello saliera algo. Pero a fines del 46, cuando el gobierno de Giral se disuelve, ya empieza a ser claro que las potencias democráticas no van a hacer nada para ayudar a cambiar la situación en España. Empieza a ser claro que estamos solos en el mundo, solos en cuanto a los gobiernos, no en cuanto a los pueblos, que nunca estuvimos solos. Creo que aquello fue para él una herida tanto que mi recuerdo es que debió de morir muy pronto. Aquí no ano 50 liquidaron un partido galeguista que a verdad é que non se podía soster. Os poucos dirixentes que o liquidaron, pois estaban indo á cadea con moita frecuencia. Aquí non tiñamos unha fronteira como tiñan vascos e cataláns, francesa, permeable e que lles axudaba, que era refuxio e que lles facilitaba. Aquí ao contrario, tiñamos unha fronteira portuguesa que o sospeitoso que se metera ali entregaba dicindo: "Ei, que este é un elemento". E entón a realidade nosa é completamente distinta. Para mí Castelao era de una nobleza que no he encontrado otra persona que se le asemejara, jamás. Y bueno, de ahí en más fueron lentamente desgranándose los días, concurrió a un acto donde dijo Alba de Gloria, que es casi un poema de adiós, concurrió al centro gallego, al que entró caminando, y ahí le operaron. Al día siguiente le practicaron una lobotomía para extirpar dolores, nada más, nada más. De manera que Castelao, pues, entró al quirófano con la buena palabra de los amigos que le rodeaban, con el amor de todos ellos, que ahí se demostró de una manera increíble. Y bueno, salió y en 2 días falleció, el 7 de enero del año 50. Dende lonxe lembro a vida morrer na saudade que sinto medrar en mí. Se Son cousas que pasan e que quedan alá no fondo do corazón, ali quedan metidas que non salen. Foi dada inmediatamente a noticia en canto se recibeu o número do sábado, non se podía poñer en primeira plana, que non se podía tal, pasar de tantas líneas, tantas cosas, non falar nada da cosa política. Pero a noite eu creo que non respetou nada deso. Seguiu falándose despois, posteriormente, constantemente de Castelao. A xente normal da calle, dos comercios, todo salía á calle porque estaban alucinados de ver todo ese mundo que pasaba por aí. Decía: "Pero que presidente morreu? Que morreu? Que vamos", porque nunca habían visto unha cousa semellante. A morte de Castelao foi para nós tamén unha tristeza insoportable. Porque morreu relativamente novo, cando Castelao podía haber dado moito. Pero foi unha catástrofe para nós. Pensamos que desapareceu o máis importante adail do movimento galeguista, e claro, sentímolo moito, creo eu que todo o mundo sentiu unha barbaridade, que quedábamos un pouco orfos de líder, el era unha garantía de unidade. El deixara unha obra feita, que era espléndida. Sempre en Galicia lle chamamos daquela a Biblia do galeguismo. Entón é a morte dunha gran figura, pero que ao mesmo tempo deixa unha obra que sirve de fundamento claro para todo o noso traballo, incluso no orden político. Se perde unhas esencias fundamentais, pero esas esencias mantéñense vivas na súa lembranza, na súa obra, de maneira que, en realidade, unha perda de unha figura desta naturaleza produciuse sempre a través da historia e supón a creación dun oco. Ese oco hai que ir cubrindo do xeito que se pode e, sobre todo, cos seus ensinos, coas súas ideas e co seu xeito de actuar. Recuerdo su figura, era un hombre alto, delgado, con un aire, puede decirse, de hombre que ha sufrido mucho, de hombre un poco callado, nada expansivo, que está sufriendo no solamente y no tanto quizá por su situación personal, sino por la suerte de Galicia, que él sentía de una manera muy profunda. Verdaderamente un hombre que agrupaba en él una cantidad de conocimientos como se ve en muy poca gente del mundo. Entonces, lo que a mí me gustaría que perdurara para las generaciones nuevas, que ya lo asimilarán así, es que Castelao fue un paradigma del gallego luchador entregado a una causa. En Buenos Aires latía Castelao, o espírito de Castelao anos despois, moitos anos despois, Castelao seguía estando presente. Nós conmemorábamos ali o Día dos Mártires Galegos do 17 de agosto polo aniversario do fusilamento de Bóveda, nós conmemoramos o aniversario do Estatuto, do plebiscito do Estatuto, 28 de xuño, nós conmemoramos diversas datas relacionadas co galeguismo e con Castelao, por suposto o 7 de xaneiro. Castelao verdadeiramente, ainda hoxe, é dos políticos, é un político, porque hai que dicir que é un político, non un artista, é un artista tamén, tamén se quere é un médico, é isto, é outro, pero fundamentalmente é un político, está ao servicio de Galicia. E ningún político, ningún outro político da República sigue tendo tanta vixencia como ten el. É que a idea de Castelao non era unha idea simplemente para Galicia, era unha idea para resolver o problema que se está discutindo hoxe. E está vendo el máis claramente como ten que resolverse o problema, está vendo hai 50 e tantos anos, digo, está vendo con máis claridade que o que están vendo hoxe. Pedimos que a nosa terra sexa nosa, porque somos fillos dela, porque ninguén máis pode gobernala, porque ninguén máis pode cumprir a súa misión histórica, porque levamos o seu nome polo mundo adiante, porque queremos cumprir o postrimeiro mandato dos nosos irmáns, os que deron a vida pola liberdade. A nosa terra é nosa. Xa se ten dito moitas veces, mais agora decímolo nós, os desterrados que vivimos en liberdade. Decímolo en nome de moitos miles de galegos que andan polo mundo. Decímolo tamén en nome de moitos miles de desterrados na propia terra, dos que agardan por nós, dos que viven como fillos da morte, contando tempo por noites. E quen somos nós para falarmos deste xeito? Somos os galeguistas de todos os partidos democráticos. Somos os galegos antifascistas. Esta foi a historia que tiñas que saber, aínda que non sexa que dicta o virrei, escrita na terra, na Galicia ideal, co sangue dos héroes e as bágoas de mil nais, que ninguén se ofenda pola historia real que foi agachada e hoxe hai que.